a unha empresa que se chama InProject Consulting, son consultora de sostenibilidade. Para comenzar, bueno, esta presentación, esta webinar forma parte de toda unha serie de charlas que se pretenden dar dende a Cámara Mineira de Galicia co fin de incentivar non só o cálculo da pegada de carbono para as empresas membro do sector mineiro en Galicia, senón tamén levar a cabo toda unha serie de estrategias coas que logremos realmente reducir as nosas emisións, utilizar este inventario de gases de efecto invernadoiro como unha ferramenta para elo e tamén, finalmente, compensar as nosas emisións como membros do consorcio. Paso a compartir a pantalla. Como se pasa aquí aquí, vale, perfecto. Ben, por facer unha pequena indicación dos temas que imos tratar, inicialmente realizaremos unha pequena contextualización, sobre todo legislativa e dentro do marco internacional europeo na nosa comunidade autónoma, que é Galicia. Logo falaremos do que é a pegada de carbono, dos seus diferentes tipos e contextualizaremos precisamente este cálculo dentro dunha explotación mineira. Ademais, falaremos do proceso dentro dun proxecto de gases de efecto invernadoiro, dende o cálculo a súa reducción e logo a compensación das emisións. Pasaremos tamén pola normativa e as certificacións que actualmente aplican en España e no concreto de Galicia. E por último falaremos tamén da importancia e as vantaxes do cálculo da huella de carbono. Ben, por contextualizar entón un pouco de onde ven a importancia deste cálculo da pegada de carbono, dos inventarios de emisións, da reducción das emisións e a compensación. Partimos do Acordo de París, en o que dos seus 190 países firmantes, todos os membros da Unión Europea se atopan tamén como firmantes. Neste Acordo de París o que se pretende é realizar unha promesa con vixencia a nivel legislativo coa intención de parar, digamos, de frear esta emisión continuada, este aumento continuado das emisións de gases de efecto invernadoiro e, ademais, tamén frear o aumento da temperatura do planeta a como moitísimo 2 e mellor a 1,5 grados. Como se alinea en Europa a legislación co Acordo de París? Mediante o Pacto Verde Europeo. O Pacto Verde Europeo non é máis que unha serie de políticas que precisamente tratan de adaptar as condicións do Acordo de París á nosa realidade como Unión Europea. Logo temos a Lei Europea do Clima, que recolle todas estas políticas de sustentabilidade e todos estes obxectivos e lles dá unha realidade legal, é dicir, unha realidade de obrigatoriedade. Xa non se trata só de directrices, senón que realmente os países teñen que adaptar legislativamente todos estes puntos que acadar. Por último, temos o Obxectivo 55, o famoso Obxectivo 55, que non é máis que un paquete legislativo derivado da Lei Europea do Clima, no que precisamente se establecen estes obxectivos de frear de cara a 2030 disminuir un 55% das emisións de carbono fronte a, de maneira máis conservadora, que o obxectivo acordado no Acordo de París, que era en 2050 conseguir acadar a neutralidade de carbono, é dicir, pon un paso intermedio realmente entre estes dous obxectivos. Logo, finalmente, falar de como nos alineamos en Galicia con este Acordo de París e todos estes paquetes, todas estas directrices europeas, que mediante a Estrategia Galega de Cambio Climático, que é o paso previo á elaboración da Lei do Clima en Galicia, que, como moitos saberedes, está en proceso de aprobación.
Que contén esta lei do clima de Galicia? Pois será moi parecida ca das nosos veciños, como poden ser as Illas Baleares, a Comunidade Foral de Navarra, na que se establecen precisamente estas obligacións a nivel de sustentabilidade, pois de que empresas ou que características teñen as empresas obligadas a calcular a pegada de carbono, a obrigatoriedade da reducción das emisións para todas as empresas, etc. E xa pasando ao meollo da cuestión, a pegada de carbono nunha explotación mineira. Imos comenzar falando de que é a pegada de carbono, porque moitas estaredes familiarizados probablemente con este término, pero en todo caso introducir que a pegada de carbono é unha ferramenta para medir a emisión total de gases de efecto invernadoiro liberados á atmósfera. Ben por un individuo, por unha organización, por un produto, tamén por un servicio, por un evento, etc. Coa obtención do seu equivalente en CO2. Aquí vos deixo, por exemplo, algunos tipos de pegada de carbono. Temos a pegada de carbono dunha organización que xa suscribindo a súa propia definición mide todas estas emisións de gases de efecto invernadoiro emitidas por unha organización, por unha compañía, por unha empresa, por unha asociación. Logo temos a pegada de carbono de produto, que precisamente analiza todos estos gases de efecto invernadoiro liberados durante o ciclo de vida do produto, desde a extracción das materias primas ata o fin do uso do produto, ata o fin da súa vida. Aínda que en función do enfoque máis ou menos conservador co que estudemos este análise do ciclo de vida, poderemos ter en conta máis ou menos etapas, aínda que iso ampliaremos logo. E logo, por último, a pegada de carbono de evento, que é unha pegada menos conocida e a incluín precisamente porque de cara a 2025 se prevé que sexa tamén obrigatoria e que se inclúa, por exemplo, en plataformas como é a do Ministerio de Transición Ecolóxica e Reto Demográfico. Xa falando, entón, en concreto da pegada de carbono de organización. Para estudar e para analizar as emisións que ocorren nunha organización, no cálculo da súa pegada de carbono, podemos ter en conta tres alcances. Estos tres alcances simplemente son unha forma de dividir as emisións en función da tipoloxía. O alcance 1 contempla emisións directas da propia organización producida por fontes propias e controladas. Por exemplo, temos combustibles en maquinaria, por exemplo, caldeiras, que son equipos fixos. Logo temos equipos móviles como vehículos. Tamén temos sistemas de climatización, aí tenemos emisións fuxitivas. Todas esas emisións, esas fuentes, forman parte do alcance 1. Dentro do alcance 2 é super sinxelo, simplemente son as emisións indirectas derivadas do consumo de electricidade en edificios. E por último, o alcance 3, que é o alcance do que ven a mairande parte das emisións, é aquel que contempla todas estas emisións indirectas dunha compañía e que non están baixo control desta. Por exemplo, os viaxes in itinere, viaxes de negocios, a xestión de residuos e mesmo o seu transporte ou tamén o transporte de insumos, subcontratacións, é un largo, etc. Todo este tipo de emisións que non están baixo o control da organización forman parte do alcance 3. Aínda que polo momento en plataformas nacionais de rexistro da pegada de carbono, como pode ser a nosa, a do Ministerio de Transición Ecolóxica, só contemplan a obrigatoriedade de cálculo de pegada de carbono para os alcances 1 e 2 e como voluntario incluir o alcance 3, é moi recomendable que a hora de calcular a nosa pegada de carbono incluyamos precisamente este alcance 3, porque, como vos dicía ao inicio, é o alcance do que ven a meirande parte das emisións dunha organización. No que respecta á pegada de carbono dun produto, para realizar el cálculo da pegada de carbono dun produto normalmente se utiliza unha ferramenta que é o análisis do ciclo de vida, que, como o seu nome indica, nos sirve para analizar precisamente que ha ocurrido ao longo da vida do produto, desde as etapas extractivas nas que se transforma, pasando pola planta de produción, por fábrica, a súa distribución, o seu uso e o fin da súa vida.
Este análisis do ciclo de vida ten varios puntos de vista a la hora de calcular a huella de carbono do produto, é dicir, podemos ser máis conservadores ou menos conservadores no seu uso. Comenzando polo menos conservador. Podemos comenzar realizando o cálculo da pegada de carbono dun produto utilizando o análise de ciclo de vida porta a porta. É dicir, só temos en conta as emisións do produto dende a entrada dos materiais xa transformados e ata a salida do produto. Xa non temos en conta a súa distribución, nin no seu uso e todas as etapas anteriores. Despois temos outro análise do ciclo de vida un pouco máis conservador, que é o que unha aporta, que sí que ten en conta todas as etapas dende a extracción, o seu transporte, a transformación e o transporte, no caso de que existan estas etapas, evidentemente, e a etapa de producción. Unha vez que o produto sae da fábrica, xa non formaría parte deste análise. Logo temos o análise de ciclo de vida cunha tumba, que xa é un dos máis conservadores. Xa temos en conta todo o que ten en conta o cuna aporta, pero xa tamén ten en conta a distribución do produto, o seu uso ata o final da súa vida. E por último, o máis conservador de todos é o que as certificadoras dentro da ISO 14064-1, 14067 recomendan realizar, porque ao final é o que máis ilustra realmente as entradas e as saídas, é o análise do ciclo de vida cuna a cuna, que ten en conta todas as etapas que ten en conta o cunha tumba, é dicir, desde a extracción e explotación de insumos e materias primas ata o uso e fin da vida do produto, e ademais ten en conta a xestión dos residuos xerados polo produto tras o seu fin de uso, e tamén a reutilización destes produtos. Cal é o proceso, entón, dun proxecto de pegada de carbono de gases de efecto invernadoiro? Ao principio falábamos moito do cálculo, da reducción, da compensación, da súa precisamente incentivación, non? Como é este proxecto de gases de efecto invernadoiro? Partimos do cálculo da pegada de carbono, xa sea da nosa organización, dun evento, dun produto ou dun servizo. Co cálculo somos conscientes e vemos, estudamos de que emisiones é responsable a nosa organización. Despois, dentro do cálculo da pegada de carbono, se inclúe obrigatoriamente, segundo a normativa, un plan de reducción de emisións ou un plan de remoción ou un plan de mellora. Ten moitas formas de chamarse. Unha vez que levamos a cabo este plan de reducción, o que facemos precisamente é reducir, mitigar na medida que nos podamos as emisións, precisamente utilizando o cálculo da pegada de carbono como unha ferramenta para localizar estes focos de emisión. E por último, a compensación non é máis que compensar estas emisións que unha compañía, unha organización non pode reducir polo seu propio pie mediante proxectos de absorción, que, por exemplo, no caso de España, se trata principalmente de proxectos de reforestación, de restauración. Que é o que regula, entón, precisamente, que normativa, que estándares nacionales e internacionales regulan precisamente estes proxectos de gases de efecto invernadoiro? Pois, en el caso de España, o estándar máis utilizado, principalmente utilizado, direi, é o estándar ISO. No caso da pegada de carbono da organización, o 14064, e no caso do produto, o 14067. Os proxectos de gases de efecto invernadoiro levados a cabo mediante este estándar internacional forman parte do mercado voluntario de emisións. É dicir, unha vez que unha organización calcula a súa pegada de carbono, a reduce e a compensa, o fai de
forma voluntaria. Precisamente o Consorcio Galego para a Compensación das Emisións de Gases de Efecto Invernadoiro no sector minero o que pretende incentivar, desarrollar, desenvolver toda unha serie de proxectos de absorción, de restauración mineira, coa finalidade de que os nosos socios podamos compensar as nosas pegadas de forma local, é dicir, non irnos a un bosque, a selva amazónica a realizar proxectos de absorción para compensar as nosas pegadas. Logo, por outro lado, en España, dentro do contexto da Unión Europea, temos o réxime de comercio de derechos de emisión, que forma parte xa do mercado obrigatorio de carbono. É dicir, toda unha serie de empresas con toda unha serie de características, é dicir, pois empresas, por exemplo, de aviación, instalaciones de combustión e todas outras moitas nas que, por exemplo, supoño que moitos socios están implicados, teñen obrigatoriamente que compensar sus emisións, xa non é unha cuestión voluntaria, e ademais sufren en moitos casos, como a meirán de parte das empresas, fortes sancións ao final de cada ano por non achegarse, non, a estos obxectivos de compensación. Se trata de un mercado limitado e de comercio realmente. Por exemplo, temos unha empresa que pode emitir como máximo 10 toneladas de carbono. De CO2, perdón. E ao final do ano vemos que ha emitido 6 toneladas. Coas 4 que lle quedan, pode guardarlas para futuras emisións, futuros informes de emisiones, ou ben pode comerciar con elas para outros membros que requiran de paquetes de derechos de emisións, que se chaman. A nosa intención, dentro do régimen de comercio de derechos de emisión da Unión Europea, é que a Oficina de Proxectos da Cámara Oficial Mineira de Galicia sea unha ferramenta tamén para todas as empresas á hora de precisamente analizar, estudar cales son os seus principales focos de emisión e como poden mellorar a súa eficiencia energética para emitir progresivamente menores cantidades de gases de efecto invernadoiro e que os seus reportes non financeiros sean cada vez menores e, polo tanto, teñan que pagar cada vez menos sancións ou incluso non ter que pagar. Desculpade. Xa por último, nos gustaría falar tamén das vantaxes e importancia, non? Que ao final é un tema da pegada de carbono que se deixa moi de lado. É importante recordar que é unha forma de contribuir á responsabilidade a nosa loita contra o cambio climático. Como dicíamos na anterior slide, no? Melloraremos ademais a nosa eficiencia enerxética e económica porque estaremos estudando diferentes focos de emisión e poderemos establecer melloras co plan de reducción de emisións. Logo tamén supón melloras na imaxe corporativa e a obtención de certificacións asociadas. Tamén proporciona vantaxes competitivas e acceso aos mercados exteriores e sinerxias. Por exemplo, hai empresas como Inditex cuyos proveedores todos teñen que tener a pegada de carbono calculada. Por exemplo, mercados en Europa, diferentes países de Europa tamén, ¿no? Teñen políticas moi rígidas respecto ás exportacións, no seu caso importacións, de produtos. En moitas ocasións o que importan ten que ter inventariado, non? A súa emisión de gases de efecto invernadoiro. Logo, por outro lado, unha vantaxe é o cumprimento e anticipación a normativas, como comentábamos ao inicio, a Lei Galega de Cambio Climático, a Lei Galega do Clima, prevé establecer fortes imposicións no que se refire ao cálculo da pegada. Por poñer un exemplo, en Baleares ou na Comunidade Foral de Navarra, todas as empresas teñen que ter a pegada de carbono calculada, mentras que a Lei de Cambio Climático española aprobada en novembro de 2021 só recolle certas empresas de certas características a nivel de facturación e a nivel de empleados para a súa obrigatoriedade.
Por outro lado, o acceso a subvencións e financiación e tamén a mellora de puntuación en licitacións. Cada vez hai máis empresas que para acceder a licitacións públicas, por exemplo, materiais sanitarios, por poñer un exemplo. Uno dos requisitos, no mellor dos casos, do baremo, un dos puntos do baremo, é ter calculada e registrada no Ministerio a súa pegada ecolóxica. Nada máis, agradecervos a vosa asistencia e a vosa atención. Nada, dicir simplemente que se tedes alguna dúbida podedes reportala polo chat, eu estarei encantada de respondervos e incluso aínda que non se vos ocorra ninguna cuestión neste momento, podedes dirixirvos a Cámara Mineira, estaremos encantados de solucionar calquer cuestión que surda. ¿Alguna pregunta? Bueno, se non xorde ninguna dúbida non hai problema, lembrarvos de que para calquer deixo vos polo chat o contacto da Cámara Mineira, en todo caso, para que dirixades calquera dúbida que poda xordir. E nada, moitísimas gracias. Tamén falar de que se enviará esta presentación tamén a todos os inscritos. Por suposto, aqueles que querades o PowerPoint, calquera ferramenta ao respecto, non hai ningún problema. Pregunta Carlos Martínez, ¿existe alguna regulación de importancia de productos desde el PDV de huella de carbono? Actualmente no existe en España ninguna regulación que obligue. Es cierto que, como os comentaba, para ciertos mercados, sobre todo exteriores, en la Unión Europea sí que existe la imposición. Importación. No, en España a día de hoy no existe, que sepamos, ninguna regulación existente. Sí que en la Unión Europea se está desarrollando lo que se llama el mecanismo de ajuste de entrada, que sí que a la larga requerirá que, sobre todo los productos que vienen de países que no pertenecen, de países no miembros, sí que van a tener que tener calculada su huella de carbono, precisamente para evitar que las empresas que importan compensen en otros países o que no tengan en cuenta la huella de carbono que supone para estos productos todo su proceso de producción fuera de la frontera. Vale, pues si no hay más preguntas, únicamente dirigirme a la presentación de nuevo para hacer una pequeña aclaración, por si acaso no quedase claro.
sobre el mercado obligatorio y el mercado voluntario. Hablábamos de que el mercado voluntario es una forma, ¿no?, de calcular nuestra huella, de reducirla y de compensarla de manera voluntaria. Es decir, la ISO 14064 y la certificación de proyectos mediante este estándar forma parte de los procesos de compensación voluntaria. Como comentaba, el consorcio gallego para la reducción de las emisiones, para la compensación de las emisiones de gases de efecto invernadero, precisamente pretende realizar lo que pretende es llevar a cabo, incentivar una forma de compensación local, una forma de colaborar y compensar localmente con proyectos autofinanciados su huella de carbono. No confundirlo, por favor, con el régimen de comercio de derechos de emisión de la Unión Europea. Es decir, si nosotros compensamos nuestra huella vía 14064 dentro del mercado voluntario, por desgracia, no tenemos el mecanismo o no contribuye a compensar esos créditos de carbono que forman parte o que se nos obliga a adquirir dentro del mercado obligatorio. Desgraciadamente en España no contamos con mecanismos de mercados internos que sean compatibles con esta compensación dentro de la Unión Europea. Países como Corea, como China, sí que cuentan ya con estos mecanismos, pero actualmente en España no. Entonces, bueno, recordároslo porque se trata de una duda muy habitual e igualmente cualquier cuestión que pueda surgir estamos a vuestra disposición. Y nada más, si no hay más dudas, daros las gracias nuevamente y despedir esta jornada. Y recordar que para cualquier duda que pueda surgir podéis escribirnos igualmente. Compartiremos de todos modos el vídeo de la jornada de la presentación a los asistentes. Y nada más, muchas gracias a todos y un saludo.